Agora que sabemos agregar primitivas, imos aprender as transformacións básicas en Blender. En modo obxecto, estas transformacións básicas son mover, rotar e escalar. Comezamos con o noso cubo de inicio na escena e imos comezar a movelo. Para movelo temos tres formas de facelo. A primeira delas é mediante o teclado, dándolle a tecla G. Entón o cubo, se movemos o rato, parece flotar. Para fixar o lugar onde queremos que quede, damos clic co botón esquerdo do rato ou intro no teclado. Outra forma que temos para desplazalo no teclado vai ser darlle a letra G e restringir o movimento nun dos eixes, é dicir, darlle a tecla, por exemplo, o a X. Imos restringir o movimento no eixo X. Fixamos con clic ou con intro. Se lle dou G, I, restrinxo o movimento no eixo I e podo darlle unha cantidade en concreto. Por exemplo, se lle dou o 2, se desplaza 2 unidades no eixo I. Tamén podemos facer o mesmo no eixo Z. G, Z menos 1, desplazarase menos unha unidade no eixo Z. Outra forma que temos para mover o noso cubo vai ser dentro da batoeira transformación. E nós podemos fixar a posición do noso cubo no eixo X, no eixo Y e mesmo no eixo Z, onde nos queiramos. E podemos desplazalo, vale? En calquera dos eixos. Outra forma que temos para mover o noso cubo vai ser mediante os manipuladores de movimento, que os temos aquí sobre o obxecto. O vermello, o desplazamento no eixo X, o verde, desplazamento no eixo Y e o azul, desplazamento no eixo Z. Se a maiores pinchamos control, imos facer un desplazamento controlado, é dicir, facendo snap a rexilla do nosa escena. Vale? Ben, agora imos cos xiros. Para xirar, o que imos darlle é a tecla R de rotate. Entón, podemos xirar o noso cubo. O noso cubo xirará en torno a eixo perpendicular á vista na que estamos. Entón, como fago para facer un xiro controlado nos eixos do espazo sen ter que poñerme nas vistas principais do obxecto? Pois moi sinxelo. Teríamos que darlle a R e o eixo coordenado no cal queremos rotar. Por exemplo, se lle dou RX, roto en torno ao eixo X. Se lle dou RY, roto en torno ao eixo Y. Co botón esquerdo do rato fixo a transformación, co botón dereito do rato anúloa. De acordo? Moi ben, se dou rotar con respecto ao eixo Z, rota con respecto ao eixo Z. Igual que fixemos antes, podemos rotar unha cantidade determinada simplemente tecleando o ángulo no noso teclado. Por exemplo, RZ45 rotará no eixo Z 45 grados. Doulle a intro ou a clic esquerdo para fixar. Tamén podemos controlar a rotación do noso obxecto nos eixos da escena X e Z, pois simplemente introducindo os ángulos de rotación que nos queremos na botoeira de propiedades do obxecto. Vale. Máis cousas, outra forma de rotar o noso obxecto vai ser mediante os manipuladores de rotación no eixo X, que é o vermello, no eixo Y, que é o verde, e no eixo Z, que vai ser o eixo azul. Se vos fixades, estamos rotando con respecto aos eixos globais da escena. Ao final do vídeo vos recordo ou vos ensino como podemos rotar con respecto aos eixos locais do obxecto, perdón. Entón, vou resetear esa rotación do obxecto agora para que vexamos ben o que vai a ser as transformacións de escala. Para transformar escala, damoslle a S e movemos o rato. Para fora faise máis grande, para dentro faise máis pequeno. Fixamos a transformación dándolle intro ou dándolle clic esquerdo. Anulámola dándolle clic ao botón dereito. De acordo. Tamén podemos escalar nos distintos eixos. SX escalará no eixo X. SY escalará no eixo Y. SZ vai escalar no eixo Z. E tamén podemos indicarlle unha cantidade de escala que queremos que faga o noso obxecto. Outra forma de escalar os obxectos vai a ser introducir un parámetro, unha magnitude, na botoeira de propiedades.
Entón, podemos cambiar a escala do noso obxecto e podemos controlar as súas dimensións. Tamén podemos escalar o noso obxecto nos eixos X, Y e Z mediante os manipuladores de escala. Cambiamos de manipuladores aquí, que tenemos os manipuladores de transformación mover, os manipuladores de transformación rotación e os manipuladores de transformación global. Vou resetear a escala do meu cubo e vou agora a facer unha rotación, pero primeiro vou rotar con respecto aos eixos globais da escea e agora vou explicar o que serían as rotacións con respecto aos eixos locais do cubo. Cando os eixos do cubo non coinciden cos eixos da escea, pero queremos rotalo con respecto ao seu eixo Z, o único que temos que facer é entrar en eixos locais, como repetindo no teclado a coordeada na que queremos girar. Se eu lle dou R, Z, rotaría en torno aos eixos globais Z, pero se lle dou R, Z, Z, vou rotar con respecto ao eixo local do cubo. Vale? R, X, X rotará con respecto ao eixo local do cubo. Non é algo que utilicemos habitualmente, pero sí moitas veces podemos empregalo para pasar dun eixo de local que vedes aquí a non local. Tamén podemos coller e darlle a slash no teclado numérico, a barra inclinada no teclado numérico. Espero que vos sirva de axuda e agora o que tedes que facer é simplemente practicar cos exercicios. Vémonos no seguinte vídeo. Un saúdo.